Gustaríame que lles explicara ás mulleres de Valdeorras, estas mulleres que están moi preocupadas pola súa saúde e que, segundo as estadísticas, teñen esa elevada posibilidade de desenrolar un cancro de mama, porque ante unha enfermidade como esta, con tantas posibilidades de padecer ao largo da súa vida, porque non teñen un hospital en debidas condicións. Conselleiro, porque as mamografías de vía rápida que son solicitadas polos especialistas son derivadas a Ourense, porque mamografías de vía rápida pasan a preferentes. Que explicación ten vostede para que mulleres que lle solicitaron unha mamografía de vía rápida as pasaran a preferentes e posteriormente desenrolaron a enfermidade e foron operadas de cancro? Porque hai pacientes que foron citados para ecografías en xaneiro do 25 e aínda non lle realizaron a proba? Porque hai pacientes que desenrolaron a enfermidade que foron operadas e que teñen que facer un control anual e lles tardan 2 anos en facer as probas? Porque hai mulleres que lles dan a cita co especialista oncólogo e cando teñen que acudir á cita médica aínda non foron quen de facerlle as probas? Ante isto, señor conselleiro, ten algo en contra da sanidade pública? Ten algo en contra das mulleres e homes de Valdeorras? Na comarca de Valdeorras, a lousa é o principal motor da economía. Eliseo comezou a traballar nas naves con 11 anos. Cando me jubilei, ficou dando nas mascarillas. Está para poñelas, pero antes non se poña nada. As cifras seguen medrando. 60 novos casos o último ano na provincia de Ourense. Xa son máis de 1.200 enfermos na zona, o punto de España con maior incidencia. Enfermos, familiares e persoal sanitario levan meses manifestándose ás portas do hospital comarcal. A súa reivindicación é clara, piden un neumólogo en Valdeorras para non ter que desplazarse máis dun hora e media nunha comarca onde as infraestructuras deixan moito que desexar. Bo día, volvemos a falar de sanidade. Eso de aí atrás é o Centro de Saúde de Viana do Bolo. Ben, aquí hoxe é sábado e aquí debería haber un médico que atendería as poboacións de Viana do Bolo e Vilariño de Conso. Pois non hai, non mandaron un médico, e dalles igual. Dalles igual, e digo porque non que lles dá igual, porque eu coñezo varios médicos aos que nadie lles preguntou, como outras veces, se querían vir facer unha mañá aquí. Que xa temos a data e a hora para que esperamos sexa unha grande manifestación de toda a sociedade valdeorresa, de toda a sociedade do distrito de Valdeorras, do distrito sanitario de Valdeorras, que lle faga ver a eses que ordenan os nosos recortes que non os imos a aceptar, que imos a reivindicar e a reclamar os nosos dereitos. Non imos a aceptar o que nos están a facer en Valdeorras coa sanidade. Esa data, compañeiras e compañeiros, é o día 22 de novembro e sairá diante do hospital ás 6 da tarde. Xa empezando a oscurecer, pero non hai outra. E entón esperamos que vaiades facendo un esforciño, e dali teñen que ver milleiros de persoas. Xa unha vez tiveron medo porque viron sobre 5.000 persoas. Teñen que ver milleiros de persoas e ver que estamos dispostos a ir a máis. Ben, eu sei, porque xa levo moito nisto, que ora empiezan las guerritas de las banderas, que si banderas non, que si bandeiras sí, que si isto non é político, que si isto deixa de ser, que si cousas así. A verdade é que o meu punto personal de vista é que a sociedade é política, unhos son dun lado e outros de outro, pero a políticos aquí non hai ningún, e se queren ir con bandeiras, nadie lle pode impedir a ciudadanía ir coa bandeira que lle dé a gana, e eu personalmente espero que haxa bandeiras de todos os tipos. Un día gris chove, cita no hospital pa miña nai tras 12 meses, 12. É o día a día aquí, se te atenden a xiña ben se non morres. A xente culpa o sistema, mais son o recorte. Algo valioso de todos estraga la nosa sanidade para favorecer outros modos, o privado que inmoralidade. Primeiro negocios, cartos, non importa iso como bancos, que morra xente a puñados, iso dá o mesmo, non importa o puto resultado. Encher menos petos a costa do proletariado, a xente cala, pois xa non penso quedar calado. É un modelo, non dubides, baixar a calidade do público, para o privado investirlle, é noxento, bárbaro, impúdico. Quitalle cartos ás universidades para financiar a
un miserable. As estradas e trens da nox, o interior non paga impostos. Ficamos longe da capital, mais no feito e no moral. Primeiro negocios, cartos, só importa iso como bancos. Que morra xente a puñados, iso dá o mesmo, só importa o puto resultado. Encher ben os petos a costa do proletariado. A xente cala, pois xa non penso quedar calado. Non interesa din algún, mas os gobernos están polo servizo a cada un. A todos nos por igual, se vive sen mazaricos, en Panxón ou na Valenza, na montaña ou no mar, na vila ou no val, na rúa ou na capital. Temos dereitos que se debe respectar, non só pola lei, senón polo moral e de justiza. E penso morrer loitando polo que primeiro negocios, cartos, só importa iso como bancos. Que morra xente a puñados, iso dá o mesmo, só importa o puto resultado. Encher ben os petos a costa do proletariado. A xente cala, pois xa non penso quedar calado. A xente xa non cala, xa non queda churado, xa non calamos ningún de nós. Xa non calamos, non, xa non calamos, non, xa non calamos, non. Un día gris chove, cita no hospital e pa miña nai tras 12 meses, 12. E o día a día aquí, se te atenden a xiña ben se non morres. A xente culpa o sistema, mais son o recorte. Algo valioso de todos estraga a nosa sanidade para favorecer outros modos, o privado que inmoralidade. Primeiro negocios, cartos, só importa iso como bancos. Que morra xente a puñados, iso dá o mesmo, só importa o puto resultado. Encher ben os petos a costa do proletariado. A xente cala, pois xa non penso quedar calado. É un modelo, non dubides, baixar a calidade do público, para o privado investirlle en noxento, bárbaro, impúdico. Quitalle cartos ás universidades para financiar a de a banca, para elitista carreira que saque coa teus cartos un miserable. As estradas e trens da nox, o interior non paga impostos. Ficamos longe da capital, mais no feito e no moral. Primeiro negocios, cartos, só importa iso como bancos. Que morra xente a puñados, iso dá o mesmo, só importa o puto resultado. Encher ben os petos a costa do proletariado. A xente cala, pois xa non penso quedar calado. Merecemos unha sanidade pública de primeira. Merecemos unha sanidade pública de primeira. Merecemos unha sanidade pública de primeira. Merecemos unha sanidade de primeira. Merecemos unha sanidade pública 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 de primeira. Merecemos unha sanidade de primeira. Merecemos unha sanidade pública de primeira. Merecemos unha sanidade de primeira. Merecemos sanidade de calidade. Merecemos unha sanidade de primeira. A xente